con esta estrela nos escaparates, o pequeno comercio anuncia o arranque da campaña de Nadal. Que vamos a sortear 10.000 euros en premios. O presidente da Federación de Comercio e o da Deputación, entre outros colaboradores, visitaron as rúas da capital algunha das tendas da campaña coas que se quere impulsar as vendas non son a tenda física, senón a través da venda online. Non podemos abandonar os nosos comercios físicos, pero que sí que temos que subirnos á venda online e ás redes sociales para poder competir cos outros canales de distribución. Por tanto, temos que apoiar o noso comercio de proximidade porque é clave para o desenvolvemento económico da provincia de Lugo. Segundo datos aportados durante a presentación da iniciativa en San Marcos, os 5500 comercios que hai na provincia xeran máis de 20.000 empregos, o que supón o 15% dos postos de traballo e o 15% do produto interior bruto. Por iso, Hay que traspasar estas festas o escaparate. En estas fechas del Nadal todos tenemos que también entender el, el guante y recoger ese guante para poder comprar y marcar en el pequeño comercio como un elemento diferenciador. Mercar calidad y e recibir un trato personalizado en las tendas que colguen esta estrella. porque comprar nas tendas lucenses pois, tamén é facer provincia, non? e de alguma maneira temos que tratar tamén de cuidar o noso, o noso territorio. E iluminar así unha das datas comerciais máis importantes do ano nas que se dispara o gasto en moitas familias. Isto é o que estamos deseando todos, que as ventas señan boas de cara a Navidad, que se poda regularizar un pouco eso, esos baixos que tivemos ao largo do ano, e, bueno, que empecemos o ano novo con, con bom pé e con premios, porque que merquen estes locais poderán gañar unha das 40 tarxetas prepago regalo de 300 e 200 euros que financia o goberno provincial. Os agraciados daránse a coñecer nun sorteo 9 de xaneiro. Todo para que nestas datas tan especiais as bolsas que pasen polas rúas comerciais vayan cargadas de agasallos e ilusión lucense.